O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia ditou hoxe unha sentenza histórica que confirma que as autoridades estatais e regionais vulneraron os dereitos humanos dos residentes, tanto segundo a Constitución española como segundo a legislación europea de dereitos humanos ao non xestionar a contaminación sen precedentes xerada por centros de explotacións porcinas e avícolas na comarca da Limia. A Xunta de Galicia e a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil foron obrigadas a adoptar de forma inmediata as medidas necesarias para pôr fin aos malos cheiros e á degradación ambiental do encoro das Conchas e os seus arredores, restaurando así o pleno goce do dereito á vida dos seus cidadáns. Esta sentenza representa un paso crucial cara ao recoñecemento de que os devastadores impactos da gandería industrial non só unha cuestión de políticas públicas, senón tamén de dereitos humanos. As abogadas de Clean Earth e Amigas da Terra afirman que este caso abre o camiño para que comunidades afectadas en toda Europa poidan presentar demandas similares e exixir xustiza e protección ás súas autoridades. A poboación das Conchas levanos sufrindo a contaminación severa do encoro e do río, problemas de saúde sen explicación, brotes severos de cianobacterias, un cheiro insoportable na contorna e todo debido á contaminación por nitratos e bacterias dos seus acuíferos. Esta situación puxo en xaque aos negocios locais e a vida do municipio fíxose totalmente inviable. A pesar das probas científicas sobre a contaminación do encoro, as autoridades seguiron ignorando o problema e mesmo chegando a autorizar a celebración dun torneo de piragüismo durante un dos moitos episodios de proliferación de cianobacterias tóxicas. Un grupo de 9 demandantes, persoas e organizacións, entre as que se encontra a Federación de Consumidores e Usuarios CECU, apoiados por Clean Earth e Amigas da Terra, levaron o caso ante os tribunais. Trátase dunha demanda histórica contra diversas administracións, incluídas a Xunta de Galicia, que denuncia, entre outras cuestións, a inacción institucional fronte aos impactos na saúde e o medio ambiente e a permisividade da expansión descontrolada da gandería industrial a pesar dos reiterados danos demostrados. Durante as vistas xudiciais, os peritos presentaron probas coas que demostraron que os niveis de contaminación por nitratos no encoro e na conca do río Limia chegaron mesmo a superar en 1000 veces o permitido. Os nitratos son un factor de risco recoñecidos de diversos tipos de cancro, como de tiroides, mama, ovario, estómago, páncreas e vexiga. Os peritos tamén presentaron evidencias da presencia de superbacterias resistentes aos antibióticos, consideradas unha das 10 principais ameazas para a humanidade. Na sentenza histórica publicada hoxe, o Tribunal establece o seguinte: os dereitos humanos e a protección do medio ambiente son interdependentes. Así, un medio ambiente sostible é necesario para o pleno goce dos dereitos humanos, incluídos os dereitos á vida, a un nivel de vida adecuado, a auga potable, ao saneamento, á vivenda, a participación na vida cultural e ao desenvolvemento. Este caso histórico marca un precedente na defensa dos dereitos fundamentais fronte á contaminación de acuíferos ocasionada pola gandería industrial. O mesmo baséase na Constitución española, no Convenio Europeo de Dereitos Humanos e na normativa medioambiental europea e estatal para demostrar que as autoridades incumpriron a súa obriga legal de protexer a poboación fronte aos danos provocados pola contaminación do río Limia e o encoro das Conchas. O fallo envía unha mensaxe clara ás autoridades. Teñen o deber de actuar cando a saúde pública e o medio ambiente están en risco. Isto é o que publicaba Amigos da Terra na súa web, logo da sentencia histórica que acabades de escoitar, que ven en relación á contaminación do encoro das Conchas na área do río Limia. É o que publicaba 11 de xullo de 2025. E o que comentan e publican moitísimas web a nivel galego, estatal e case europeo. Agora comentamos todo iso. Benvidos!
E benvidas, eu son Germán Esteves e xa sabedes, o xermano á portuguesa, e aquí estades nun novo episodio do Galiportus, esta vosa xanela galaico-portuguesa tocando temáticas de todo tipo. Hoxe falamos de contaminación e falamos de xustiza histórica nun río que conecta Galicia e Portugal. Aquí estamos na Radio Ariz, a vosa radio 107.2 da FM e nas plataformas para cando nos queirades escoitar a calquera hora desde calquera parte do mundo, facendo hoxe un programa local máis con tintes de programa internacional, porque estamos celebrando unha non pode ser de outra maneira, se ter sentimentos, estamos celebrando unha sentenza histórica que se acaba de dar e estamos xa falando disto que acabades de escoitar na intro cos protagonistas. Tivemos o infortunio tamén de querer contactar con Portugal para falar sobre a contaminación do Limia, máis un incendio que se está a dar na zona de Ponte da Barca, concretamente no Lindoso, tamén na área do Lima, do lado portugués, pois imposibilitounos falar digamos que coa cámara do lado portugués, mas sí que temos a sorte do lado galego de contar cos protagonistas desta sentencia do Limia galego. Estamos xa nos estudios con Pablo Álvarez Veloso, presidente da Asociación de Veciños das Conchas e demandante. Boas, Pablo. Boas. E temos connosco tamén a Mercedes Álvarez de León, Merche, demandante, secretaria empresaria local, secretaria da Asociación das Conchas. Boas, Merche. Bos días. É un luxo tervos aquí e que nos poidades contar de primeira man isto que acaba de sair e que está revolucionando medio mundo a nivel do medio ambiente e a nivel da xusticia e da xurisprudencia. Temos aquí unha chea de medios que están atrás na noticia informando e tratando moito o tema. Contanos, por exemplo, arranco por Merche, de onde ven isto todo? É dicir, para os que nos estean a escoitar e digan, o río Limia, bueno, pois un río contaminado como outro máis, de onde parte a iniciativa? Cal é a situación na que vos encontrades? Hai anos, en que ano estamos falando, Merche? Pois mira, o primeir síntoma de que algo non estaba ben no embalse xa se produxo no ano 2003-2004. 20 anos. Sí, 20 anos. Mais. No ano 2011 foi, bueno, que nos denominamos así coloquialmente un bloom, digamos que o embalse puxose terrorífico. Non hai unha palabra, nós sempre dicimos, ojalá houbera unha palabra que pudera expresar como estaba o embalse, o cheiro que desprendía, a nosa situación personal. Non hai unha palabra que poida definir todo isto. O embalse estaba, pois non sei, como un lodozal, totalmente verde, azul, pastoso totalmente. Tú botabas desde a presa, nos vivimos, tanto Pablo como eu vivimos pegados á presa, tú botabas unha pedriña desde a presa ao embalse e a pedriña tardaba en fundirse, empezaba glu, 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 glu. Era unha cousa moi difícil de... Hai moitas fotografías que ilustran ese momento. E aí empezou, digamos, o noso calvario. No ano 2011 empezou o noso calvario. Vivir nas Conchas é totalmente imposible. Vivir ali. Eu tiño unha tienda, como tú dixeches, ven a xente, ven os clientes e dicenche, pero Dios mío, pero e este olor, pero onde ven este cheiro? O sea, tú sinteste como un pouco avergonzado, porque a situación tú non eres o responsable, pero é como se tuveras ao lado do teu negocio, porque eu vivo encima da miña tenda, como se tuveras ao lado do teu negocio, pois non sei, miles de huevos podridos, unha alcantarilla aberta, bueno, un olor terrorífico. Eso condicionache, lógicamente, condicionache a vida ao 100%, ou máis incluso do 100%, porque, bueno, con relación ao negocio tú sinteste como eso, como avergonzado, como se tú tuveras culpa de algo, tú non tes culpa de nada. Tú non podes vivir na tua casa, tú non podes disfrutar da tua casa, porque tú, ahora no verao, que estamos nunha zona maravillosa, preciosa,
ven a xente de vacacións, amigos, familias, a ti encantaríache, levas toda a vida traballando como calquer outro para ter unha casa, para ter unha terraza, tes unha terraza fantástica, maravillosa, non podes disfrutar dela, tú tes que levar a cenar, a merendar, a tomar un algo aos teus amigos, a cualquier sitio menos na túa casa. Entón, isto é moi difícil de explicar se realmente non o vives. Levamos unha travesía moi longa, Moitos anos. Moitos anos. Xa che digo, desde o ano 2003-2004, pero dos 2010-11 para diante ten sido insoportable vivir nas Conchas. Tes unha impotencia cada día que te levantas, porque tú levantas esta mañá, abres as ventanas e automáticamente tes que cerralas, porque o que ven da fora é un inferno, o que che entra por a ventana danche ganas, en vez de desayunar, de ir ao baño a vomitar. O sea, eso, difícil de explicar, moi complicado vivir nas Conchas. Despois tú tamén pensas, eu sufro de moito dolor de cabeza hai moitos anos, tú tamén pensas que me estará afectando a min isto na miña salud, na salud da miña familia, dos meus fillos, na salud dos meus veciños, dos meus amigos, que os que vivo ali todos os días. Que estarei respirando? Que me estará facendo isto? Que me estará facendo isto a min? Entonces, pois, bueno, non deixa de influirche todos os días ese pensamento negativo, telo sempre contigo. Cambiounos a vida, a todos que vivimos nas Conchas, cambiounos a vida ao 100%, a todos. E despois, nós dicimos sempre, agora felicítanos moita xente, di, felicidades e tal, e eu digo, no, se a felicidade ten que ser para todos, a felicitación é mutua, porque nós non somos os únicos afectados. Nos das Conchas somos os que denunciamos por casualidades, nós agora decimos moito, distintas casualidades que se ven dando despois dun traballo que realizou Pablo, o seu irmão Marcos, e moita xente que está por atrás, amigas da terra, Clianguir, bueno, toda esta xente que leva moitos anos, isto non sucedeu dun día para outro, levamos moitos anos de loita, moitos anos de analíticas continuas, moitos anos de facer, como digo eu, facer ben as cousas. Entón, os afectados non somos nós os únicos afectados. Os afectados é toda a xente. Eu camiño moito, hai un mes e pico, xunteime nunha andaina ali en Muiños con unha xente, uns chicos eran de Xinzo, entón decíame, como está isto e tal, e digo, e despois volvín a velos dali un mes, felicidades e tal, e sigo dicindo o mismo. Os afectados somos todos, toda a xente que se relaciona de alguna maneira co embalse, todo o que vai pasear, pescar, nadar, fazer cualquier cousa ao embalse, toda a xente que se relaciona de alguna maneira co embalse, todos somos afectados. Por eso todos debemos felicitarnos e pensar en seguir, pensar en loitar, non pensar en isto ahora vai ter un recorrido a sentencia, claro que sí, pero bueno, seguir, hai que, cuantos máis sexamos e máis loitemos e máis nos manifestemos e máis digamos, estamos aquí, aunque seas un puebliño pequeno, nos decimos moito, esta é a loita de David contra Goliat. Bueno, por nós sentímonos un pouco así. Agora falamos de todo iso. Contanos, Pablo, tú un pouco, se che parece como se forma a asociación, como chegas tú a ela, cal é o teu traballo, o voso traballo, un pouco que se leva facendo, que comenta Merche, sobre todo na última década, xa cando a situación se viu que era bastante insostible. Bueno, e un pouco, pues, complementa, si queres, esta introdución de Merche. Vamos a ver, a asociación é a Asociación de Veciños, creouse no ano 95, creouse para gestionar o pueblo, non? É dicir, as necesidades do pueblo. Dentro dos seus estatutos está a protección do medio ambiente dentro do pueblo ou do que afecta ao pueblo, non? É o que dice Merche, no ano 2011, o que pasou foi que o embalse colapsou dunha maneira. Por qué? Porque estaba recibindo ou ha recibido durante todos estes anos unha cantidad indegente de materia orgánica, é dicir, de purís. E por qué? Porque de onde ven isto todo? Pois ven da mala gestión, que ahora mismo falan dunhas 300 granxas, da mala gestión dos purines na Limia. Entonces, na Limia, non solamente, como dice Merchi, nos denunciamos aos ayuntamientos dos blancos. Ahora disculpa, comentas o do Purín para que alguén que nos estea a escoitar, dicía outro día Merche tamén nun encontro, e a xente que estaba ali insistía moito en aclarar que o Purín non é un residuo como tal, non? Que é dicir, é a sustancia producida, bueno, pues polas granxas. Claro, pero ten un tratamento. Claro, ese é o tema, que non se estaba dando. Que non se lle está dando. Non se lle está dando. Nin se lle está dando. E aparte deso, pois estás esparcindo, pois non estamos falando de
tractores, estamos falando de trailers. Pois imagínate un trailer, son trailers, por exemplo, como que vai levar a gasolina a unha gasolinera, pero cheo de purín. E eso, durante moitos anos, se ha vertido, pero a rego aberto. Eu vouche dar un dato. No juicio, teño dado moitas veces este dato, un dos nosos científicos está considerado como un dos 1000 científicos millores en ciencias da Terra a nivel mundial. Está levando o origen e o problema da contaminación do Mar Menor. Bueno, pois o embalse das Conchas ten máis nitratos que o Mar Menor. E díxose no xuicio. E non é un dato que dice un tío, no, es que tiene, no. Es un dato científico con técnicas de última generación e que está comparando. Más se digo, decíame este científico, me decía, mira, es que yo no me lo creía. De feito veu 2 ou 3 veces porque non se creía. Decía, que houbera algo peor co Mar Menor, que un mar alá en Murcia que tuvera máis nitratos co Mar Menor. Entonces él decía, no, é que aquí teñen que vir camións de fora de Galicia a botar aquí, porque entonces cando veo as fotos dos camións botando como botaban en Leiras, cerca do embalse, cerca do canal da Lagoa da Antela, entón entendeu xa lle daban os datos. Entonces, esa é a barbaridade que se está facendo, pero, como dice Merchi, nós temos un problema abaixo de cianobacterias, bacterias resistentes a antibióticos, ataques de ácido sulfídrico, que se outra máis, e nitratos, pero é que na Limia teñen un problema cos nitratos. É dicir, hai un estudio do ano 2019 dun doctorando da Universidade de Vigo que analizou 134 pozos na Limia ou 150 e dáballe unha media de 124 miligramos por litro. O que di Sanidade é que a partir de 50 miligramos a auga non é potable. Non se debería beber. Vale, a partir de 30 se alerta. É dicir, se eu tuvera un pozo con 45 que me dera 45 non o bebería. Qual é o problema? O problema é que tú, con esa cantidad de nitrato que bebes, o chegar ao intestino convertes en nitritos. E eso sí que é cancerígeno. E se tes un pozo e se contamina de nitratos, no fondo do pozo, como casi non hai oxígeno, prodúcense tamén nitritos. Entonces tamén son cancerígenos. E o estudio ese do ano 2019 dice unha frase siguiente, dice, ante a gran cantidad de cánceres que hai na Limia, era bo facer un estudio epidemiológico da población. E iso é o que hai. Eso que o gran problema que hai aquí. Porque se estaba vendo que o índice xa nos últimos anos de cancro aí na Limia superaba por bastante a digamos, unha media habitual, non? Unha media normal. Mira, nos no xuicio levamos un médico tamén experto en sanidade pública, un epidemiólogo, vale, que fixo un análisis. Pero como ese análisis que fixo, como lle dixo ali o abogado da parte contraria, non o fixo porque o abogado da parte contraria dixo, non, é que en Galicia hai un índice de cáncer en total. Non, fixo un análisis comparando, por exemplo, a Limia con Allariz, por exemplo, comparando a Limia con Verín, con Ourense. Entonces, é o que dicía il, aquí hai un factor que, por que en Verín non hai tanto? Ou por que en Allariz non hai tanto? Hai un factor de riesgo e por contaminación dos pozos e por a contaminación da auga, se se fai ese estudio epidemiológico, seguramente que se sacaría bastantes conclusións de onde pode vir eses cánceres. Cando decides denunciar, Merche, e canto tarda o proceso para chegarmos ao xuizo e á sentencia esta famosa? Bueno, decidimos denunciar xa hai uns anos porque, bueno, a inanición por parte de todo o mundo que lle competía era total e absoluta. Nos fartámonos de sacar pois donde podíamos, porque tampouco é fácil que ali 4 veciños, como digo eu, intenten sacar pois en cualquier medio de comunicación unha noticia relacionada con isto era un pouco traballoso. Entón, despois de, bueno, intentar por todos os medios cada pouco tempo que podíamos sacar algún medio de comunicación que non lo quería publicar, hai 4 ou 5 anos chegamos ao punto, porque, a ver, todas as nosas analíticas, denunciar, cando Amigos da Terra contactou con nós,
Isto todo tiña un proceso para atrás moi longo, un proceso de analíticas continuas, de todos os anos facer distintas analíticas en distintos meses. Entón, claro, digamos, había un traballo previo moi importante. Eles, cando viron ese traballo, pois, bueno, dixeron, madre mía, deronse un cúmulo de circunstancias que fixeron que esta xente contactara con nós. Tomamos a decisión nunha reunión de que xa era imposible seguir así, que íbamos a intentar por todos os medios que isto saíra para diante, e foi cando, esta Amigos da Terra se uniu a nós e viu que había caso, un caso moi, que estaba todo moi ben fundamentado, que todo analíticas, todo estaba moi ben fundamentado, todo moi claro, todo bien, moi claro, bien opción, moi ¿no? claro, claro, o que dice Pablo, cando veu que lle mandaron as primeiras aguas a analizar, a Serafín pensou que a agua que non era, que non era das Conchas, que era de Chernóbil. Onde sacastes isto? Claro, isto era terrible. Sí. Entón, isto levou uns anos preparar a demanda. É unha cousa, de moitos folios, moi compleja, moi estudiada, moi traballada. Tocounos a lotería, certamente, o día que elas contactaron con nós e despois uniu a demanda Clean Ears, tocounos a lotería ese día, tocounos a lotería a todos. Digamos entón que sodes a asociación, cantos xente hai na asociación, Pablo? Na asociación somos todos os veciños, 20 veciños, sí. No, dentro deses 20 veciños o procedimento tiña, por un parte, se presentaba a asociación e despois por un tema de procedimento tiña que haber unhos demandantes particulares, non? E aí aparecen eses 9 demandantes particulares. Eu teño que decir unha cousa que se nos olvidou moitas veces, e non lle comentara a Merchi. Tamén temos que agradecer o traballo que ha feito a Sociedade Galega de Historia Natural. A Sociedade Galega de Historia Natural, desde o ano 2011 que empezou o Bloom hasta o ano 2025 que hemos presentado a demanda, cando hubo a ampliación ou a creación dunha nova granxa na Limia, chegáronse a mandar en ese período 81 escritos á Confederación para que non, ou polo menos puxera pegas a esas novas ampliacións, porque xa había datos de que a carga ganadera na Limia era unha exageración. Nós, no juicio, outro dato, os nosos científicos falaban de que a carga ganadera que hai hoxe na Limia equivale a 1,6 millóns de personas. É dicir, como se tuveras unha cidade 1,5, 1,6 millóns de personas. Un Oporto, un Bilbao, un Valencia, un Barcelona, en vez da Limia, que son 20.000 habitantes. Outro día na entrevista, despois do xuicio que sacou o presidente da Confederación, que dice que eles non teñen competencias, eso habría que miralo, dá un dato que nos sorprendeu a todos, que o dá ahora cando sai unha sentencia que dice que equivale a 2,1 millóns, según os seus datos. Entonces, que significa isto? Que non hai tanta extensión para tanta mierda. Así de claro, na Limia. Entonces, o problema é un problema xa de salud pública. Entonces, aí a xente ten que empezar a plantearse que isto é un problema da súa salud e un problema gordo. A mí non me gusta llamarlle macrogranjas. Estos son industrias agroalimentarias. Non son granxas. E a xente, como víades un pouco neste proceso, falas de Clean Earth, falas de Amigos da Terra, da Sociedade Galega de Historia Natural, evidentemente van aparecendo aí pois eses socios que impulsan a posibilidade de chegar adiante e de denunciar e sair pois ben da cuestión. Como vedes a resposta do resto da xente a Baixa Limia no lado galego, que é Alta Limia para o lado portugués? Como é a resposta dos concellos, a resposta da xente do lado? Porque é o que di Pablo, é un problema de saúde pública, non é un capricho de 4 habitantes das Conchas. Mira, os concellos afectados, sobre todo os nosos, os máis cercanos, que son cos que, van de Muiños e Lobeira, que serían, nós decimos sempre, nesta demanda nós non vamos en contra dos granxeiros, macrogranxeiros, de toda esta xente. Nós non vamos en contra deles, supoñome que todo o mundo ten que traballar. Nós vamos en contra das administracións, que son as que tiñan que vigilar que o embalse non chegara a este extremo,
Decimos sempre os alcaldes que nos sentimos totalmente abandonados, ninguneados, non sei cuántas palabras podría utilizar para decir o abandono total e absoluto que fixeron ou que fan das súas deixade, o sea, das súas funcións total e absoluta, porque eu digo sempre Bande, en Lobeira e Muiños, sobre todo Muiños, que sería o que máis tendría que loitar para que o embalse estuvera ben, porque ten ali unhas instalacións fantásticas. En Porto Quintela hai unhas ruínas romanas, pero, Dios mío, como podes permitir unhas aguas termales? O sea, o termal, campamento romano. Claro, eles serían os primeiros que tiñan que xa non denunciar, eles serían os primeiros que tiñan que denunciar. E ao revés, eles silencio total e absoluto. Ainda ahora temos que estar loitando contra a nosa alcaldía para que poñan os bandos ali de que o baño, o sea, unha cousa moi difícil de explicar. Digo, pero Dios mío, que abandono, que deixa das súas funcións. Eles son os primeiros que tiñan que preocuparse de nós, que somos os seus veciños, están ali porque os votamos. Preocúpate da xente, non te preocupes solo, todo prevalece sempre a política, o económico sobre a xente. Entonces, o abandono foi e sigue sendo total e absoluto. Negación total e absoluta por parte deles. Total e absoluta. Vinos ahora na obligación de ter que pôr unhos bandos onde pon agua, o embalse está a nivel 3, ahora estamos en nivel 2, volveremos a nivel 3, estamos aí, todo a bravo vai ser igual, porque é todos os anos o mismo. E vense na obligación de por eses bandos casi póndolle pa pouco menos unha pistola para que fagan eso. Despois a xente, bueno, sí que é certo que unha vez que empezou a salir empezaron a salir as noticias de que de que demandamos, non de que íbamos a demandar, que demandamos, sí que notamos unha corriente bastante grande de xente que está contigo, de xente que, eu pensaba que non era tanto, eu pensaba, claro, estás aí un pouco nese tal. E agora, cando xa hai a sentencia, por si que vemos, sentímonos hasta un pouco orgullosos porque decimos, jolín, somos pioneros. Por si, somos pioneros en loitar contra unha cousa que parecía imposible que nós puderamos loitar. E iso ten que darlle valor á xente e ten que darlle ánimo de facer o que nos fixemos. Se hai unha cousa que, pois isto, de David contra Goliat, en cualquier cousa que este, o sea, contaminación, cualquier historia, pois que a xente se anime e que hai que loitar e que hai que ir para diante. A min veñen moitas cousas á cabeza, é evidente, Pablo, como pode ser dunha parte que as macrogranxas xestionen os puríns desta maneira, non me gusta, xa me dixeron, non lle chames residuos, porque non o son. Como pode ser que haxa esa xestión, que tamén é parte importante da parte de, sobre todo, de quen xestiona estas macrogranxas, da empresa que todos coñecemos que se chama Coren. Como pode despois darse o caso de que a Xunta ande colocando tamén, porque hai que sinalar e hai que dicir as palabras como son, corrixídeme se me engano e se me acelero, pero que chega a Xunta e que diga, pois, este río de aquí non se pode bañar. Aquí houve problemas na zona do Arnoia en Allariz, hai problemas pois de coli en tal río, nesta zona non está recomendada, aquela tampouco. E despois resulta que un sitio como as Conchas, cunhos niveles de nitratos que está á altura do Mar Menor, pois ali non haxa aviso absolutamente de nada. E como pode ser tamén outra parte importante que a Confederación Hidrográfica pois tamén trate o río como estivo tratando, non? Non sei se, evidentemente, o grau de responsabilidade non será o mesmo, xa se me estades dicindo que quería de responsabilidades, sobre todo por parte da Xunta e da Administración, de que ten que tutelar a cuestión, mas isto de responsabilidades, é dicir, como se puido chegar a tal extremo? Vamos a ver, hai dous cousas, vale? Vouche contestar así. Primeiro, hasta este ano, que hubo unha sentencia, porque se meteu a sentencia, cando nos metemos a sentencia en marzo, en junio, fíxate ben, o día 2 de junio a Xunta de Galicia hai un control de praias, control de praias do Sergas, e hai un aviso que te pon aviso por cianobacterias, no? O día 2 de junio... Para dar as bandeiras azuis e todo isto? No, para avisarte de como está o embalse. O embalse. De praias de... Tú entras, control de praias, e do Sergas, e hai un apartado, hai varios apartados aí, hai aviso por cianobacterias. Bueno, o 2 de junio, a auga do embalse das Conchas, podo che garantizar que estaba verde como unha aceituna, vale? E sacaron o 2 de junio nivel 1, que non hai contaminación, vale? Nós
empezamos a mandar fotos aos medios, algún periodista chamou a Confederación, bueno, o día 3, ou 4, perdón, sacaron unhos novos análisis dicindo que o embalse estaba en nivel 3, máxima contaminación. Vale. Eso non pasa de un nivel 1 a un nivel 3. Así de repente. Este ano, por primeira vez, nos concellos de Muiños e nos concellos de Bande, pois decidiron por máis dun cartel. Pero o protocolo de sanidade dice que non é por solamente un cartel, é por todos os medios avisar a población. É dicir, pois pola radio, da página web do concello, se hai un socorrista na playa, protección civil, eso é o que di o protocolo de sanidade. Vale. Entonces, nos hemos tido, imagínate, vou te dar un dato, eu todo o que estou falando de temas técnicos é porque me los han contado os nosos técnicos, porque todos estes anos fan moitas preguntas, non? Mira, cando hai un bloom de cianobacterias, o que pasa é que a cianobacteria crece, a cianobacteria é como se fora unha planta. Entón, crece exponencialmente, non? Entón, o crecer tan exponencialmente porque ten un montón de nitratos, de comida, vale, de estiércol, vamoslle por así, morren. O morrer é cando botan a toxina. Bueno, hubo anos, o ano pasado, de Porto Quintela está dun lado, Muiños está na outra orilla. Estar en nivel 3 Porto Quintela por toxicidade e nivel 1 Muiños. Tú xa me explicarás como se pode ser eso. Sabes como é posible eso? É posible porque tanto a Confederación como en Sanidade utilizaron o peor método científico para dar o mellor resultado. Pero unha toxicidade na auga, eu ainda non sei como se pode diferenciar, sabes, dunha orilla a outra, se hai toxicidade na auga. Non sei como se pode dicir, do outro lado non hai toxicidade, deste lado hai toxicidade. Esa é a realidade de todos estes anos. O que acaba de decir de Merchi con o noso alcalde, acaba de por un vado que dice que se proíbe o baño non por contaminación, que se proíbe o baño porque non hai zonas habilitadas para o baño no registro de playas. Que pasa? Que o protocolo de sanidade dice que nos embalses nos que por costumbre ou por facilidade a auga haxa zonas na que a xente se vai a bañar, o ayuntamiento ten a obligación de comunicalo. Vale, pois non o están facendo. E esa é a realidade. Entende? Entonces, isto que ha pasado, podía contar 50.000 episodios que han pasado estes anos que a xente non o cree. E esa administración que temos, que nos minte. É dicir, os primeiros que tiñan que protegernos serían as administracións, e son os que nos minte. Esa é a realidade. É tremendo. Contádenos un pouco como foi o xuicio, como é a experiencia, non? Despois de toda esta historia, de todo o que nos estades contando, pois ter que chegar a o tribunal, entendo que foi o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, non? Chegar a Santiago, a Coruña. Vamos a ver, o procedimento noso é un procedimento por dereitos fundamentales. É dicir, se nos vulnera o dereito fundamental á vida, o dereito fundamental ao disfrute da nosa propiedade privada, o dereito fundamental a un medio ambiente sano. Vale, entón, o xuicio non é un xuicio como tal, non? O que nós tuvemos nestas dúas jornadas que hubo de xuicio foi unha vista de peritos, nas cuales, na primeira vista quedou clara e demostrado de onde viña a contaminación, cousa que ainda encima a Xunta ainda sigo negando, así de claro. Entonces, pois bueno, aí os nosos peritos fixeron un gran traballo. Na segunda jornada solamente se convocou un perito que foi o gerente de Augas de Galicia, creo que era. E bueno, e iso foi o tema do juicio. O que pasa que, bueno, que che conde Merchi, porque despois ven que eu creo que é a incertidumbre que che queda despois do xuicio, que eso non sabes o que vai pasar, non? Conta, Merchi. No, bueno, a ver, o xuicio, eu desgraciadamente non puden acompañar a Pablo, saíron os nosos abogados, saíron contentísimas, o sea, nunca... Realmente, tú cando vas a un xuicio, sea como sea, sempre levas a esperanza de ganar, lógicamente. Claro. Claro, loitábamos contra dúas cousas loitábamos como se dice, en maneira tan desigual, que aunque tiñamos a esperanza real de ganar, pois bueno,
dis, bueno, a ver como sai. Sí que é certo que Pablo, que estuvo ali, eles saíron encantados porque todo o que decían, o sea, todo o que dixeron os nosos peritos, todo o que dicían as nosas abogadas era unha verdad aplastante. Nos hai xente que nos dice, é que vendedes unha cousa que tal. Non nos vendemos nada, nos contamos a nosa vida tal cual é. Pablo podeche falar moito máis que a min de nitratos, nitritos, bacterias e tal, porque el tense empapado moitísimo tempo de toda a información científica. Eu, ao mellor, podeche falar máis do que é a miña vivencia personal e a vivencia personal da miña familia, dos meus veciños. Entón, pois eso, contentísimos. Sabíamos que bueno, eles, home, certo é que non esperábamos que ao mellor, incluso penso que ao mellor nosas abogadas non esperaban que a sentencia fora tan contundente, bueno, quédanos a espinita, porque nós decimos sempre que os alcaldes, aunque digamos que os deixaron un pouco ao margen na sentencia, eu penso que eles tiñan que tamén haber sido condenados, porque tú vives aquí. Tú eres o meu representante, tú eres o meu alcalde, tú eres o que vives e ves todos os días como está o embalse. Nos decimos que, bueno, eles tamén son, todas as administracións son responsables, e eles defenden un cargo ou están nun cargo que tamén debían ter unha responsabilidade, porque tú eres alcalde porque te votei eu, ou tú, ou todos os que votamos, eres alcalde porque te votou a xente, tes que defenderme a min. Entón, ahora que esperamos? Pois esperamos seguir ganando. Cheguemos a donde faga falta chegar. Sí, porque comentades non imos parar. Comentan un dos moitos artigos que san en referencia á vosa sentencia, que cal é o panorama, dicir, agora. Hai unha indemnización, esa indemnización xa comentastes que vai un pouquiño, non, a pesar de que é unha demanda particular, non? De poder recibir X diñeiro, eso non ten maior significado, non? Dicir, é un montante que vai para a asociación. Explica. Mira, o tema de indemnización é porque o proceso había que pôr unha indemnización, é dicir, eu teño un daño, vou pôr unha indemnización. O proceso, sí, claro. Non pensábamos que nos iban a dar a indemnización. De feito, as abogadas nos dicen, isto nunca lo dan. Vale, que resulta que nos levamos esa sorpresa, non? Estábamos falando do Merchi, temos que falar, pero seguramente esos cartos van ir para a asociación para o embalse. Vale, quero dicir, para seguir acción no embalse. Que pasa? Que hai esta política rancia, tanto por parte do algún alcalde da nosa zona, diputado provincial, como da conselleira de Medio Ambiente, que tampouco di que ten competencias, non? Que, por exemplo, creo que foi na Voz de Galicia ou na región, a conselleira de Medio Ambiente, palabras textuales, dixo, bueno, los vecinos de Las Conchas van a recibir un sueldo administrativo de 1.000 euros. Vale. O alcalde diputado provincial, vale, no pleno da Diputación, bueno, é que esta demanda aquí hai que ver o fondo os cartiños. Eso é a política rancia e inhumana e irresponsable desta xente que verde nestes momentos dicir, oye, hai un problema gordo, vámonos sentar as dúas administracións, non vamos a recurrir porque isto está máis que demostrado e vamos a empezar a traballar, resulta que van a presentar os respectivos recursos de casación para decir que eles non son responsables, que o responsable é outro. Pero da contaminación non a negan. É dicir, a contaminación está aí. Ninguén quera culpa. Entonces, ¿cuál é a realidade? A realidade que as culpables son as dúas administracións, Xunta e Confederación, e como di Merchi, os nosos alcaldes por a inacción de non haber feito nada estes anos. No pleno dese da Diputación do 28 de junio, este mismo alcalde dixe, non, é que nós que somos os perjudicados nos denuncia. Non temos denunciado porque contaminas. Nos hemos denunciado porque levas 30 anos de alcalde e durante 15 anos ha estado esta contaminación e non has feito nada. E en que lugar queda a empresa ou empresas que están aí na contaminación? Detrás? Pois esa é o que ten que facer a administración. É dicir, hai unha serie de solucións que ten que... Ese é o balón no tellado da administración, non? Exactamente. A min estánme acusando disto, eu son culpable disto,
Agora vou eu buscar os culpables que veñen relacionados ca situación. Dúas cousiñas solamente vou apuntar. Mira, o da demanda, claro, unha demanda deste calibre non se prepara en 3 días, lógicamente, vale. Entonces, añadiron o da indemnización moito máis cando xa tiñan a demanda moi avanzada. Por algo que a nós ni siquiera prácticamente nos explicaron moito, sabes? Nós isto da indemnización soupémolo casi despois a posteriori. Quero que quede clarísimo, que se votan a nós que un día un secuaz, porque non se pode chamar a outra cousa, esclavo, non sei como catalogalo, non lle vou a por nombre porque vamos a ser moito máis elegantes ca el. Entonces, non llevamos a por nombre a este tipo que se botou a Pablo nun restaurante, porque unha xente lle preguntou, Pablo, que tal está, como vai isto e tal, imberbe, ou como lle queiras chamar, non sei, dixolle, que vos, os das Conchas ides vos enterar, como eu me quedei sin traballo, vos solides por os cuartos. Mentira. O da indemnización foi unha cousa que nós en ningún momento contemplamos, en ningún momento. E toda a xente que está nesa demanda, que pon nesa sentencia que ten que nos indemnizar, que quede clarísimo aquí, ante o público decimos que non é verdad, que eses cartos van ser. A asociación foi a que denunciou. Nós somos os representantes e a outra xente por cuestións legales que non vamos a entrar neso, puxose X xente, houbera denunciado todo o pueblo. Todo o pueblo estamos a unha, neste caso. Todo o pueblo, todos os veciños. Todo o que se vai a indemnizar, se alarga, nos indemnizan, é po pueblo, pa asociación de veciños, para facer o que faga falta no embalse. É unha cousa. Entón, clarísimo. Non vale que nos voten aí en cualquier sitio que nos vean, non é verdad. Non é. Eles é a maneira de defenderse, supoño que sí. É a única maneira que lle queda de defenderse por haber feito o que fixeron e por permitir que se fixera o que se fixo. E que o embalse chegara a este punto. Entón, en vez de ser os nosos maiores, debíanse alinear con nós. Ou debían dicir, mira, estaba equivocado esta fecha, pero ahora vixo que a cousa tendes toda a razón do mundo, por mira, en contra do meu partido, en contra dos meus cartos, en contra de non sei quen, vou porme con vos. Porque houve moitas presións e moitas ameazas, Merche? Ou simplemente agora pataletas, agora que a sentencia? Previamente. Non vou nombrar, aunque podría, non vou nombrar a empresa responsable non a vou nombrar, pero sí que podo decir que Pablo e eu, hai unhos anos, chamáronos a unha reunión esa empresa chamounos a unha reunión e dixéronos por activa e por pasiva que podían facerles por a Asociación de Veciños das Conchas. Interpretado como queiras. Tú a cualquier persona que me este escoitando pode interpretalo como queiras. Sí. Esa empresa, moito antes de falar que íbamos a denunciar, moito antes, sabes? Entón, supóñome que ahora, nesta sentencia, as administracións as que corresponda son as que ten que buscar. Nós non somos detectives, nin somos... Realmente, case todo o mundo pensa que ou sabe quen é o que contamina, sí. Pero nós non temos por que dicilo, que busquen as administracións quen é o que contamina, e que lle poñan a solución que teñan que porlle, sea esa empresa ou sea quen sea. Eles son os que teñen que buscar a causa, porque eu poño sempre de exemplo, eu vivo nas Conchas, imagínate que eu en vez de ter alcantarillado, verter aos residuos da miña casa o embalse, tú imagínate cantas denuncias a min, quen fora, o Seprona, quen fora, me tuvera denunciado. Quantas veces me denunciarían? Quantas multas teria que haber pagado? Pois que fagan o mismo con, neste caso. Hai unha sentencia que busquen. Pois a Confederación e a Xunta, que son os que responsabilizaron hasta hoxe, pois eles que busquen quen é. É que multen eles, ou que busquen... Primeiro que multen ou que fagan o que teñan que facer, pero sobre todo que poñan a solución. Porque nós, a ver, que isto fixámoslo con intención de que o embalse volva a ser o que era. Hai 25 ou 30 anos. Bueno, pois eles que poñan todos os medios que teñan que pôr para que eso suceda. Nada máis. Pablo, con referencia un pouco ás consecuencias da sentencia, a Xunta xa comentou que ten intención de recurrila. Tamén está polo medio a plataforma Auga Limpa, que tamén recolleu sinaturas, que tamén estivo aí traballando durante anos na cuestión, e que tamén queremos aquí pois facer constar que o que pode pasar a nivel xudicial, que che comentaron, que che dixeron sobre os próximos pasos que se poden dar. Bueno, os próximos pasos é recurso de casación. Que dixeche? Vale? Ese recurso de casación, o Tribunal Supremo pode admitilo ou non admitilo. Se non o admite, pois entendemos que creo que a sentencia xa é firme, vale? Pero onlle queda un recurso de amparo ante o Constitucional, vale? Se o admite non significa o admitilo, vale?
pois nós teremos, non sei se un mes ou 2 meses para contestar ese recurso de casación, e despois o Supremo pois emitirá unha sentencia, non? Que esa sentencia despois terás, pois podela recurrir ante o Constitucional e despois pois ir ao Tribunal de Dereitos Humanos da Unión Europea. Nós, si temos que ir hasta Europa, vamos hasta Europa. Nós témolo moi claro, é dicir, non vamos a parar. Como antes dixeche no programa, quería decir que este é un programa galaico portugués, sí, non? Este ano o embalse de Lindoso tuvo o primer bloom de cianobacterias. O 12 de junio estaba verde tamén como unha aceituna, desde cabecera de embalse hasta máis alá do Puente de Lobios, non? É unha cianobacteria tóxica tamén, é dicir, a auga vai hacia baixo. Eso é unha cousa que... E a bacteria non entende de fronteiras. Exacto. Que pasa? Que máis alá do Puente de Lobios xa empezan a vir, repito, eu todos os datos que don son os científicos, baixan moitos ríos de montaña que oxigenan moito, entón dilúyese moito máis a cianobacteria, pero xa está aí. É dicir, a auga vai río abaixo, a auga que sai do canal ecológico das Conchas é de color marrón, eso significa que non leva oxígeno ningún. Entón, isto xa non afecta solamente a nós, ni tal, isto vai a Lindoso. Claro. E cuidado, porque debaixo de Lindoso hai un outro embalse que se chama Touvedo, que aí Portugal abastece de auga a varias poblacións. É dicir, xa estamos falando dun problema gordo. E os nitratos son moi difíciles de eliminar. É un procedimento moi carísimo. Carísimo. Unha depuradora de nitratos é carísima. Sí, sí. Por iso queríamos contar, o que pasa que está o alcalde implicado aí na cuestión do incendio, mas, bueno, xa hai algunha voz que comeza desde hai unha temporada a preocuparse polo que estás dicindo do lado portugués, porque o río continúa cara a Ponte da Barca, cara a Ponte de Lima, desemboca en Viana do Castelo, e a pesar de que efectivamente se poida diluir, oxigenar e demais, comentaba o autarca, como din eles, non, o alcalde de Ponte da Barca, que xa estaba preocupado, había esta certa preocupación o 20 de xuño por esa contaminación do río Lima na Galiza. Esta peza, como vos digo, é do Miño, do diario Miño, de hai pouco máis dun mes, de xuño de 2025, onde ese run xa na previa da sentencia, pois xa a xente xa se iba posicionando. E do lado portugués, pois, o que comentamos, non estaban exentos tamén de a ver o que pasaba. A ver o que pasaba. Bueno, temos por aquí un pequeno vídeo, un pequeno audio que me gustaría tamén comentar brevemente. Vamos poñer uns segundos. Trátase da declaración de aquí da Confederación Hidrográfica. Vamos simplemente por ubicar un pouquiño e agora comentamos. Diante do Supremo. E por que ou en que nos basamos ese recurso que se vai a presentar e, en definitiva, inda que entendemos, partillamos de moitos dos razonamentos que están na sentencia, non estamos en acordo no fallo. E cales son as razóns? Bueno, en primeiro lugar, a Confederación estaba citada a declarar e ao final non se lle permitiu declarar. Mesmo o xefe de servicio de vertidos e o comisario aquí presente estaban citados na Coruña, foron á Coruña e ao final non puderon declarar, non se lles deixou declarar. Segundo lugar, non se teñen en conta as alegacións e razóns que esgrimiu ou que quería esgrimir e poñer en riba da mesa e pon en riba da mesa a propia Confederación. En terceiro lugar, non se teñen en conta para nada as competencias deste organismo. E con estes elementos vostedes entenderán que, tendo razóns, tendo argumentos moi claros, como despois desgranaremos, non recurrir a sentencia, eso non o fai nadie.
Isto era un pouco o que comentaba o abogado, non? O abogado da Confederación Hidrográfica. No, ese é o presidente. É o propio presidente da Confederación Hidrográfica, bueno, pues un pouco argumentando estes tres motivos, fala un pouquiño sobre todo das competencias, non? De que isto non, o que estades comentando todo o tempo no programa, isto non vai comigo, a ver se as competencias van por outro lado. Isto iríalle moi ben un refrán, os galegos somos moi dados a refrás, iríalle moi ben isto de entre todos la mataron e ella sola se murió. Pois aquí pasa un pouco isto. O sea, tú más, reconocer que todos fallamos, o sea, é un delito reconocer que fallei. Todos son responsables, todos, na medida que lle corresponda, pero todos son responsables. E digo eu, que pode pasarse, por exemplo, como acusacións particulares Pepe de Lobeira ou Antonia de Lobios ou Xesús dos Blancos na zona do Limia e da Baixa Limia, todo do entorno das macrogranxas e todo o transcurso do río cara ao embalse, cara ao encoro, pois se se dá por comezar a denunciar acusacións, como digo, particulares de xente que se viu afectada a nivel ambiental e a nivel de cancros. Morreume o meu pai. Mira, hai unha sentencia do TSJ de fai 2 anos de Reirí de Veiga de unha ampliación dunha granxa que o señor tiña a súa casa e ampliaban a granxa, non sei, era de polos, a un montón de polos. Bueno, ganou no TSJ. Unha das razóns polas que ganou foi de que das 6 causas da sentencia que decían o porqué, 5 desas causas a Sociedade Galega de Historia Natural as había mandado a Confederación. Mas che digo, presentaron a empresa e o ayuntamiento, creo que o ayuntamiento ou a Xunta presentou un recurso de casación ante o Supremo e non lle admitiron, a sentencia é firme. Entonces, a xente ten que valorar a súa salud, eso é o máis importante, vale. Sí. Eu levo aquí en Allariz desde o ano 98, non? E que en Allariz pasou algo parecido co río fai moitos anos e a xente se revolucionou o pueblo inteiro. Por qué? Porque o seu río era o seu río e vemos ora Allariz cando antes o río era un estercolero. E por qué? Porque se revolucionou a xente aquí en Allariz porque hubo ese cambio, foi por o río. Vale. Entonces, o río, nós, como di Merchi, traiche moitos recuerdos, traiche tal, pero sobre todo ao velo poste triste, non? Outro día decíame unha prima que os fillos dela dicían, pero tú te bañabas aquí en esta agua. Entende? Entonces, esas vivenzas todas, ese espacio, como ahora pasa en Allariz, de relación alrededor do río, de negocios alrededor do río, sabe? Se ha perdido todos estes anos. Canto costaría recuperar o río? O río, primeiro que teñen que facer unha gestión arriba dos purís, vale? Entonces, unha vez que gestionaran os purís, digamos, a nivel... Os nosos científicos falan 20. Entre 6 e 10 anos, vale? Pero que levamos perdidos 15. Xa. Vale? Ese é o tema. O tema é... E vamos a perder un máis, porque se lle ocurre a estas administracións ahora, ver de facer algo, recurrir. Vale? Esa é a realidad. É a realidade de todo isto. Vamos a escoitar algunha voz máis, bueno, neste caso, a miña voz, pero refiro-me a algún participante, na cuestión Nieves Noval, de abogada de Clean Earth, tamén moi sinalada, comentaba que o fallo decisivo de hoxe marca o inicio do camiño cara a xusticia para os demandantes que levan anos sufrindo sen a protección das súas autoridades. Tamén representa unha oportunidade sen precedentes para as comunidades que viven nas chamadas zonas de sacrificio en toda Europa. Entendo eu que isto de zonas de sacrificio ao final é toda esa xente que ten que sacrificarse, nunca mellor dito, non? Que produzan, que contaminen no meu territorio e que leven os beneficios para o territorio de outros. Blanca Ruibal, coordinadora de Amigas da Terra, tamén comentaba a raíz desta sentenza que é unha vitoria sen precedentes fronte á gandería industrial. Estamos moi esperanzadas por esta nova vía que se abre para todas as comunidades afectadas. Por fin a poboación das Conchas pode respirar tranquila despois de tantos anos
soportando un ambiente insalubre. E finalmente David Sánchez, director de CECU, que tamén nomeades como parte implicada, dicía que hoxe é un día histórico para a defensa dos dereitos humanos, e foiseme o artigo que eu tiña por aquí e recupero. Dicía David Sánchez que é un día histórico, que as autoridades son efectivamente as responsables de que as actividades da industria nos afecten os dereitos fundamentais da ciudadanía, non afecten os dereitos fundamentais da ciudadanía. Esperamos que esta sentenza marque o principio do fin a situacións que dificultan ou mesmo impiden á poboación beber a auga das villas nos seus domicilios e que se faga xustiza nestes casos de contaminación. A miña pregunta tamén é, bueno, podríamos estar falando 4 horas sobre isto, é dicir, porque me veñen preguntas cada vez máis á cabeza. Merche, que auga bebíades? É dicir, a villa nada que tocar, nada. Eso xa hai anos. Todos os nosos pozos están contaminados, non? O seguinte, as analíticas dicen que a nosa agua dos pozos das Conchas que non vale nin para regar as plantas. Entonces, pois bueno, como calquer outro, pois tes que comprala ou desplazarte a 7 ou 8 kilómetros onde haxa unha fonte pública que este ben. E bueno, penso que incluso ducharte lavar a cabeza con medo, porque dices, Dios mío, é certo, o sea, ríome, pero non é risa. O sea, os nosos pozos son bueno, un pequeno reflejo, un reflejo grande de como está o embalse. Estamos moi cerca do embalse, co cal hai filtracións, e a agua está, pois enferma. Das moitas noticias que van saindo nos medios estes días, temos moitísima información que está saindo por todo o Estado. Comenta a Vanguardia, ao diario catalán de referencia do 23 de xullo, é dicir, dai uns días, as macrogranxas comezan a sentir a presión xudicial, condena en Galicia e varios procesos abertos xa en Aragón, nas dúas Castelas e en Murcia, Pablo. Sí, é verdad. É dicir, pero hai nesas zonas, gustaríame a min ter algún alcalde de alguna desas zonas que o propio ayuntamiento denunciou á empresa e incluso perderon. Por qué? Porque dixeronlle que era unha economía, pero estamos falando millor aí dunha población de 400 habitantes que lle queren meter unha granxa de 1000 porcos. É dicir, a xente do rural ten que empezar a despertar prohibir estas industrias. Repito, isto non son granxas, son industrias. Entón, é como se mañá me queren montar unha celulosa. Bueno, pois vou ter tamén falamos de Altria aquí no Galiportos. vou ter problemas de auga, vou ter problemas de cheiros, vou ter problemas de... nese artículo da Vanguardia fala unha señora que no seu pobo que non había moscas. É que de repente pois teñen episodios de un montón de moscas que teñen que cerrar as ventanas e de olores, claro. Sí, efectivamente hai unha chea de xente que está xa detrás desta cuestión, unha sentencia pioneira. Fala o artigo de que en España hai 3.900, casi 4.000 granxas intensivas, o 16% de todas as de Europa. De feito, en Cataluña había moitos problemas tamén, creo que en Lleida, no interior catalán, como sempre ocorre tamén no caso de Ourense, o máis rural, o máis abandonado, e ao final onde acaban estas industrias, como ben comentas. Pero tú están desfalaches do embalse. Pero, ojo, os pozos están falando de 15 a 30 anos de recuperación. Os manantiales están falando de 25 pa diante. Por qué? Porque os científicos dicen as raíces dos árboles chegan hasta certa profundidade. O nitrato, se vai á fonte, aí non hai forma de absorbelo. Entón, o único é que se vaya depurando, ¿no? Sí. E iso é a realidad que está pasando con este tipo de contaminación, que é unha contaminación que influye na calidad da vida das persoas e que influye na súa salud. Temos noticias de Europa Press, do diario do periódico de Santiago, unha sentencia histórica, fala todo o mundo, do País, sentencia histórica, Euronews, sentencia histórica, F, condenan a Xunta e o Estado, Nos Diario, contaminación por nitratos afecta xa ao suministro de tal e cual, Praza.gal, Bo de Galicia, bueno, digamos que temos que decir unha cousa. Tapando un pouquiño a Xunta, dinos. Que igual que nós temos un equipo
bueno, Auga Limpia xa, que no, quero decir que nos ha botado a mao todos estes anos denunciando todo, han sido moi valientes. Eles sí que han recibido amenazas, Sí. Eles nunha feira en Xinzo reventaron o stand, ali 4 animales, bueno, recibiron amenazas, vale? Un saúdo moi grande a Manuel e a toda a xente de Auga Limpa que non puideron estar hoxe no programa, mas que tamén ese recoñecemento a tantos anos de loita pola auga limpa. RTV condenan a Xunta de Galicia, Diario.es, o Estado recurrirá a sentencia, a Xunta pon excusas, El Español, este é brutal, a vida no encoro máis contaminado de España, os vecinos das Conchas demandan a Xunta, o non sei cantos encoros, cantos parraxes que diría o portugués haberá en todo o Estado. Estamos falando do máis contaminado, 97 millóns de bacterias moi perigosas. A Sexta denuncia pioneira en Europa, bueno, así un pouco por todos os lados. Chegaron vos chamar de Europa tamén, Merche? Está aí tamén contactos, é dicir... Fixemos un ca youtuber, como se chamaba a chica, que non me acordo agora. Non digo que fixemos veo unha youtuber alemana a facernos fixemos ali un pequeno vídeo con ela. A repercusión está sendo moi grande. Alguén nos comentou, algún eurodiputado que bueno, pues que el ali que se falaba desto en Bruselas, que se falaba desto. Entón, sentímonos moi orgullosos. Despois de todos estes anos que levamos loitando, hoxe sentímonos orgullosos, máis que nada porque haxa unha sentencia algún día, unha sentencia firme que condene todo isto, e que lle dé unha pequeniña luz de esperanza a moita xente, e a moitos puebliños, a moita xente pequeniña, de que se pode, de que hai que loitar e de que se pode ganar. Eu teño que decir unha cousa aparte, non? Fala. Nós nunca hemos estado, quero decir, a Liga han venido todos os partidos políticos, menos un que gobierna aquí en Galicia. Correcto. Todos viñeron ali a ver cuál era o problema, por interesarse, Podemos, Bloque, PSOE, todo, non? Teño que decir que outro día a deputada do Bloque presentou unha non sei como chamar, unha ponencia ou que sea na Comunidade Económica Europea para que nos fóramos ali a explicar Ana Miranda. Teño que decir que os outros dos partidos, PSOE e PP, opuxéronse a que fóramos, non? Entón, eu a mí non sempre que hemos recibido a outros partidos, pero tamén cando fan as cousas ben tamén hai que reconocerlas. Entón, eso para nos é darlle publicidade a este caso, non? Sí, porque é unha plataforma e unha asociación que non ten partidismo político, vai moito máis alá da política, que sempre hai moitos que se suben ao carro desde a parte da oposición, que evidentemente a parte do goberno implicada nunca vai dicir que tal, vai criminalizar, non? Este tipo de movimentos, xa están aquí os radicais do outro lado. Pero sí que queredes resaltar un pouco o apoio que recibistes a nivel Europa. O que quero decir é que a xente cando faga algo nunhas eleccións, que vote aquela xente que pensa que o defenden, porque todo o demais son palabrería e todo, non? Entonces, aqueles que dan visión, aqueles que apoyan, vale? Porque para nós que isto chega a Europa é moi importante tamén, non? Sí, é que facemos con todos aqueles que pensan que a política non vale para nada, Merche, que decir que ao final, son todos iguais, tal, porque está dicindo Pablo, non, que vota aquel que te defenda ou tal. Decir, a política sempre tan instrumentalizada e sempre que intereses tan... É francamente moi triste, porque eu digo que políticos debíamos ser todos un pouco. A vida é política. A vida é política, efectivamente. Entón eu sempre, aos rapaces novos, que pasamos da política, non podes pasar da política, se pasas da política pasas da túa propia vida. Entón, sí, apoyamos, nós a todo o mundo que foi ali, reunímonos con todos, encantados, non quixemos facer foto con nadie, non por nada, sino porque nadie pensara que estábamos identificados con uns e con outros non. Nos agradecemos as visitas de todo o mundo, que se fale de nós en cualquier sitio, lógicamente, se hai que ir a Bruselas, por vamos a Bruselas, nós queremos que se vexa, dar visibilidade ao noso problema, e sempre miramos un poquinho máis alá.
sempre pensamos, bueno, se nós podemos ir ali e nos dan visibilidade ali, pois, bueno, que outra xente se copie do que nos facemos. Que vos din aí xa para ir acabando nas familias, que vos din os círculos próximos, que vos din os fillos, que vos din Meus fillos, teño 2 fillos, e meu fillo dime, mamá, estás te preparando para supervivientes, non? Digo, isto será o seguinte paso e tal. Bueno, contentos, apóyanos o que che dixen antes, a nosa familia, por suposto, os nosos veciños, moita xente. Eu teño moitos grupos de WhatsApp, de andainas, de moitas cousas, si que recálcolle sempre o mismo, non me felicitedes, felicitémonos mutuamente, sí, pero vos fostos os que levastes ao traballo, os que dades a cara, todo isto, vale, moi ben. Para nós, neste momento, é un orgullo, para nós é un orgullo, haber chegado hasta aquí, é un orgullo. Pensar que somos Pablo e Merche das Conchas, Pablo e Merche, pois Pablo e Merche que falan de ti en moitos sitios, dicir, mira, pois eso é o que ten que prevalecer, que Pablo e Merche das Conchas é un pequeniño pueblo de 20 habitantes, se enfrentan con todo isto e non ten medo, así como sona, non ten medo en ir declarar a Bruselas ou onde faga falta, expor a súa verdad, para que isto se acabe, se sentencia a noso favor, se acabe, e senta un precedente para que moitísima xente que se encontre na mesma circunstancia que a nós non pare de loitar. E se non ganas unha vez, pois sigues hasta onde faga falta. Que ben. Que che din a ti os círculos próximos, Pablo? Conta. A min, sobre todo, danchar felicidades, non? Dinche felicitar é o que di Merche, non? Isto non é para nós, é para todo o mundo, sabes? Aí atrás eu estuve en Xinzo, en unhas charlas, e decíame unha señora ao final da charla que eu antes iba a Muiños, levaba os nenos durante a semana, meu marido traballaba en Xinzo, e tiñamos ali unha tienda de campaña ou despois comprar unha caravana, estábamos no camping, el viña a comer a Muiños e marchaba a traballar e eu quedaba cos nenos no río. Ora non vamos, é dicir, a xente bota de menos o embalse, non? O embalse das Conchas ten unha ventaxa, non é porque sea o embalse das Conchas, que é moi accesible, non? Se tú casi accedes a él a pé moi rápido, deixando o coche a moi poucos metros, non? Claro, toda a zona a xente bota de menos, eso é o que me dice, non? Joder, que antes aí podías coller unha piragua sin medo, podías levar os nenos, entón, o que eu vexo é que a xente se ha dado conta de que se han perdido 15 anos de poderlo haber disfrutado. Claro. Veremos solucións rápidas ou tema de tribunal para arriba, tribunal para baixo, pode facer que isto se dilate e que a cousa non vaya tan rápida como esperamos? Eu penso que as administracións o que teñen que facer é voluntad política. Pero non a vai haber, Pablo. Non o sei. Ahora, eu sigo dicindo o mismo. Igual que antes dixen no Bloque, tamén hai outra política que foi, creo que alcaldesa de Xinzo, diputada hasta foi pouco, que foi Elvira Lama, que dixo nun pleno en Xinzo e no pleno da Diputación tenemos un grave problema en Xinzo de salud pública. Do PPL? Non, PSOE. Do PSOE. Entón, eu creo que a xente ten que presionar. Mañá os de Agua Limpia Xa van estar en Celanova collendo firmas. A xente ten que entender que isto xa é un problema de salud pública grave e as administracións teñen que tomar medidas cuanto antes. Pois penso que lle demos unha volta a todo bastante interesante, máis nada, se non tendes por aí algo máis que engadir. Pablo, Merche Pablo, fantásticos minutos de radio con voscos. E Pablo, dicías? Non sempre ao final temos que agradecer, a Clean Air, CECU, os peritos, antes os miránseme a xente de comunicación que temos, que son moi bons. Estas todas as noticias
que han saído é porque hai unhas persoas de comunicación que a veces olvidan delas dentro ¿vale? da propia asociación bueno, exterior pero a esa xente tamén os abogados, amigos da terra Agua Limpia Sá, Sociedade Galega de Historia Natural e sobre todo tamén os medios neste caso xa Radio Allariz a todos. E a todos porque tamén vos durante todos estes anos si colles as noticias que han saído pois portastes moi ben con nós que somos ao final un pequeno pueblo aí que bueno, nada máis. É que se non fora por os medios de comunicación pois non, nadie sabría o que está pasando. Claro. Os medios e algúns como a min que levamos indo moitos anos por ali é que tamén víamos o declive dunha zona que é espectacular que posiblemente pois, é do mellor que temos tanto do lado galego como do lado portugués, unha aperta moi grande como dicides vos para toda a xente da asociación, para todos os que están detrás traballando que conseguistes un fito histórico que posiblemente apoia moita outra xente a tirar para adiante cas súas reclamacións por esa auga limpa e por esa posibilidade de vivir cun entorno limpo e sin cheiros, que é o que comentabas tamén ao principio. Máis nada, darvos as grazas outra vez por estar aquí a vos e un placer moi grande. Moitas gracias. Escoito Galiportus cada semana en Radio Allariz 107.2 de FM os sábados de 12 a 1 e redifusión sábados ás 10 da noite e luns ás 6 da tarde. Tamén na súa emisión online e nas emisoras da Coac FM Coruña. Se prefires, tesnos nas plataformas en iVoox, Spotify, Apple Podcast, Podgalego, Deezer e tamén no YouTube. E non esquezas seguirnos nas redes e enviarnos calquera dúbida, proposta ou queixa a galiportuspodcast@gmail.com. Pois ata aquí o programa de hoxe, un programa moi especial, xa levamos bastantes episodios acabando esta segunda temporada do Galiportus, mas posiblemente un destes programas nos que se che pon a pel de galiña recordando tantos e tantos momentos ali nas termas, ali no Acuís, no campamento romano, no embalse no Encoro das Conchas, disfrutando tanto da Baixa Limia, tantos e tantos anos, con ese recordo e con ese futuro que esperemos que sexa bastante máis esperanzador para a xente e para os visitantes. Celebramos, como dicimos, este programa, agradecemos moitísimo a vosa escoita e vámonos embora cun tema que encontramos por aí, que é de Fernández Lima, un brasileiro que se chama Auga Limpa, que encaixa perfectamente o desexo que temos todos. Unha aperta moi feliz, chao, obrigado, ata a próxima. Tirando o pecado do meu coração, fazendo de mim uma nova criação. Beber da tua fonte e me saciar, e na tua água limpa eu vou me inundar. Fonte gratuita, acessível, inesgotável. Tu és a água da vida que nunca para de jorrar. É a água limpa que você vai receber, vai receber. É a água limpa que você vai receber, vai receber.
mas a água da vida que nunca para de jorrar. É a água limpa que você vai receber, vai receber.